O rural na nosa comunidade é fundamental para entender o que somos e a onde imos. En dúas palabras, é Marca Galicia. Conscientes de isto, dende a Consellería de Economía, Emprego e Industria están a traballar nunha liña de axudas que permite que proxectos como o de Fernando e os seus socios, tradicional pero novedoso, adaptado ao mercado actual, poida ser unha realidade máis pronto que tarde. Ben, as barricas de pedra o que fan é aportarlle uns matices diferentes ao viño, vale? Concretamente estamos comprobando que lle aportan salinidade e mineralidade. Son dous conceptos diferentes que hasta ahora non se apreciaban porque non había ningún tipo de depósitos que aportaran eses matices ao viño, vale? Os outros aportanlle outros diferentes, en cambio que se estamos notando é o aporte deses dous aspectos moi característicos, o que están facendo viños diferenciadores interesantes ao paladar. Que pretendemos? Pois pretendemos levar a marca Galicia lá onde vayamos, porque ao fin e ao cabo é granito galego, é enxeñería galega. O primeiro prototipo, as primeiras probas que fixemos foi na denominación de orixen Rías Baixas, con albariño, entonces pois todo apunta a Galicia, non? O que queremos é que a marca Galicia pois sexa un distintivo e nos acompañe no proxecto. Este programa de axudas chamase Galicia Rural Emprende e este ano cumpre a súa segunda edición coa que o ente autonómico a través do IGAPE pretende apoiar a diversificación produtiva mediante actividades non agrícolas no rural. A axuda consiste nunha achega que vai dos 20.000 aos 70.000 euros e o programa está cofinanciado polo Fondo Europeo Agrícola de Desenvolvemento Rural no marco do Programa de Desenvolvemento Rural para Galicia 2014-2020. Para nós é un punto moi importante o feito de contar con tipo de axudas deste tipo, xa que nestes inicios son moi importantes calquera axuda que nos recebamos. Esta enfocada especialmente para o noso proxecto é algo que nos parece moi interesante e a nós vai nos dar un impulso bastante bo hacia os futuros proxectos que temos en mente relacionados con este. Grazas ao asesoramento que se presta nos coworking e o financiamento da Administración Autonómica a través de programas como este, faise posible que proxectos como o de Francisco sexan unha realidade que comeza a dar os seus primeiros froitos nun entorno próximo a Santiago de Compostela. É un proxecto de turismo rural, un proxecto distinto de turismo rural que consta dunhas cabanas integradas no entorno, cun cuidado de diseño de interiorismo para pasar uns días aquí relaxado e disfrutando da natureza e do entorno. A Administración Autonómica esgotou o crédito previsto para esta convocatoria e resolveu axudas por un importe total de 4,46 millóns que permitirá mobilizar preto de 7,8 millóns entre 74 proxectos empresariais de emprendedores e autónomos. Unha liña de axudas moi necesaria para sacar adiante, como xa lles decíamos, proxectos como o Danforum, o Glamping ou Artio, que pertence a Juan e os seus socios e que, quen sabe, pode chegar a ser unha bebida de referencia entre os deportistas ao destacar na súa composición a auga de mar da Ría de Arousa. Con as axudas para salarios, proveedores, que non tiñamos esa inversión que nos facía falta e o GAPE axudounos dese xeito. É unha bebida isotónica, está feita especialmente para deportistas. Está feita a base de auga de mar, todos os produtos naturales, non leva nada engadido de azúcares, nin nada que sexa fabricado ou feito dunha maneira artificial, digamos, non? Os proxectos aprobados na provincia de Pontevedra son 25 e o investimento mobilizado alcanza os preto de 2,6 millóns, dos que 1,5 correspóndense coas axudas concedidas pola Xunta.